a piques de presentar e de iniciarse a presentación desta obra erótica é A alma das cereixas, que presenta esta muller, a nosa querida Curra. Curra, antes de nada, parabéns, noraboa. E que nos tras ti aí con tanta cereixa neste corpo tan sensual? E ti, ademais, querida, ves aí a cereixadiña de todo. Sí, sí. Teño toda encereixada. Toda encereixada. Que tenemos aí? Eu adoro as cereixas, sempre me gustaron. E logo que as cereixas teñen, tú tiras dunha e saen moitas. Sí. Valen para poñer como brincos tamén, sí. De pequenas facíamolo. Sí. E despois, me parece que é unha fruta tremendamente erótica. Este libro é un libro que está dedicado precisamente a ese arte de encontrarse unhas persoas coas outras, tamén de a natureza, por unha razón. Eu son bióloga e o sexo foi seleccionado positivamente na natureza porque aumenta a diversidade biolóxica, aparte de que resulta moito máis entretenido que non unha bacteria que se parte pola mitad e dá dúas bacterias. Eso é. En cambio, de outra maneira, é bastante máis artístico. Entón, o erotismo para min existe en toda a natureza. Os paxariños que buscan a súa parella, os peixes que buscan tamén. Ademais, na natureza todos os animais a veces fan auténticas tremendas, cousas tremendas. Son seductores, non? Son seductores e algunhas veces malvados, porque a amante religiosa... Bueno, claro. Aí xa non vamos penetrar, pero iso tamén é un erotismo. Efectivamente. Entón, todo iso a min, como sempre me chamou a atención, como esa explosión de vida da primavera en Galicia, sobre todo, ¿no? Que explota toda a natureza, como reventa. Totalmente. As árbores, as froiteiras, enchese de flores por todas partes. E iso a min, pois, sempre me chamou a atención. E por iso, pois, quería facerlle unha homenaxe ao arte de encontrarse dúas persoas na maravilla de facer o amor. Maravilloso. Así que teremos poesía erótica ou tamén doutra índole ou é toda poesía erótica? En principio, toda a poesía que está aquí é erótica. Tamén este libro incluye un contiño que se va entregando por capítulos ao longo de todo o libro, que é prosa poética, non é poesía, é prosa poética, e é unha historia que eu escoitei moito na miña familia, e entón quixen revelala. Unha das protagonistas desta historia chamase Clorinda, e eu tamén son a dela Clorinda, miña avoa era Clorinda, miña tía tamén, e miñas primas todas da miña xeración. As ancestras, non? Somos todas Clorindas. E entón aquí quizá está explicado o fundamento dese nome que levamos a familia, que é un nome que non é nada vulgar. Non. En fin, moi musical. Moi musical. É moi cereixa, seguramente. Ben, tamén é moi natural, porque Clorinda interprétase que é a deusa do cloro, do verde, da natureza, precisamente o cloro, o que é o verdor da natureza. E entón Clorinda tamén fai alusión a esa natureza. Se fixéramos moito máis o amor, en lugar de estar peleando con os outros, eu creo que a vida dos seres humanos iríalles moitísimo millor. Así que seguimos ca aquela máxima de haz el amor e non la guerra. Exactamente, fai o amor, non a guerra. Non sei, o amor non é só unha parella, o amor é moito máis que iso. Sí, claro. En fin, eu quixen expresar ese erotismo. Os figos tamén son outra fruta que a min me parece moi erótica, e todo o cancioneiro galego está cheo desas referencias. Unha noite de San Xoán, unha día de San Xoán, a coller figos a eira, foron Mariquiña e Xoán. El tendeuse no chan e ela subiuse a figueira. El lle dixo: vouche dar do mellor que estou collendo. Sin mirala contestou: estou no vendo, mais non lle podo chegar. Por exemplo. Sí, ademais, claro, é que a nosa literatura galaica ademais ten ese xogo tan sensual,
Entre sensual e pícaro, esa mestura tan bonita. Por exemplo, nas cantigas medievais, cando as cantigas das abelaneiras floridas. Quen mirou algunha vez unha abelaneira macho, o sea, coas flores masculinas, enamórase porque son como dourados, son como racimos dourados atractivísimos. Por iso, só que estas abelaneiras floridas, todas tres amigas, danzan as tres amigas. Entón, todo iso está plagado. Por iso, este libriño. E podíamos, pois, coller... Iníciase con un texto de Adelia Prado que encontrei que me parece maravilloso, porque además Adelia Prado é unha gran poetisa brasileira que ten o premio Luís Camões, e non o vou ler, a xente que compre o libro que o mire, pero tamén outra poesía tamén de unha gran poeta que a mí me encanta, que é Cecilia Meireles, que tamén é premio Camões. E depois ten o Limiar de Eladio Rodríguez, que é o meu compañeiro, que é precioso tamén, moi bonito. E entón, pois, por exemplo, inicio con a erótica galega e dicir: o paxaro da maruxa anda nas miñas cereixas, come, paxariño, come, veremos las que me deixas. O paxaro da maruxa anda nas miñas cereixas, come, paxariño, come, come, paxariño, come, veremos las que me deixas. Bueno, pois imos comer cereixas contigo, miña querida. Moi ben. Parabéns, e imos á presentación que está a punto de empezar. Moi ben, esperando por ti, que se cae esa pronta.